Boas, rapaces e rapazas de terceiro. Hoxe vou vos explicar a canción A nota re aguda. Entón, esta canción abarca notas que van dende o sol ata o re agudo. Serían, coa man esquerda arriba, acordadevos sempre, sol, la, si, o do e o re, destapando por atrás, o burato de atrás, vale? Do e re. Toco unha vez. Vale, entón, esta canción ten corcheas e negras, acordadevos que as negras vai unha en cada pulso, ta, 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 e as corcheas dúas, ti, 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 sería sol, la, si, do, re, re, la, sol, sol, con dedos. Sol, la, si, do, re, destapando atrás, re, la, sol, sol. Toco unha vez. Acordadevos o do, sol, la, si, do e o re destapa por atrás. Vale? Tedes que, como sempre, gravar un vídeo e enviálo ao meu correo. Saúdos!